tantos que estabas en internet. Ahora ya no, hola. Hola, buenos días. Estades? ¿Qué tal? Sábado por la mañana, no contabades con nosotros, pero aquí estamos. Ah. En Arzúa, un día fantástico. Hoy es jornada de descanso. De descanso de tiqui, descanso tiqui, de patear, tiqui, tiqui. Pero tenemos que hacer un montón de cosas. Sí. Ya fuimos a probar lo que hizo. A ver cómo se hacía. A ver cómo se hacía. Sí. Ahora estamos aquí con todos vos. Ides nos acompañar en directo. No. 4 minutos. No. No. Tanto. Bueno, da igual. Así bueno, en internet ya está acostumbrada. Os falsos. A vivir con eles, estamos viviendo con eles. Hay que saludar otra vez. Hola, bo día. Pensamos que estábamos con vos. ¿Qué tal? ¿Cómo estades? ¿Cómo estás? Aquí desde Arzúa, mira de qué día. Mira de qué día trouxemos a Arzúa. Claro. Así de gusto. ¿Eh? ¿Cómo nos recibieron antes? Con gaitas, con. A xente pensa que todo como no cebreiro nevando, no. Hay días así de sol. Hay días así. E hoxe día de descanso. Que se agradece, mollón. Muitísimo. Muy bien, pues nada, estamos aquí encantados, ya fuimos a ver cómo se fan os queixos, ya probamos lo queixo, claro. Riquísimo. Está riquísimo. Sería raro que nos no probásemos lo queixo, claro. Tenemos que probar para ver si está bien feito, está rico, ¿entendes? Hoy es el día de descanso, ainda que teníamos esta cara de cansos, que ya sabemos que hacemos, aquí no hay maquillaje, ni trampa, ni cartón. Porque ontem fue muy dura etapa. Fue muy dura etapa, muy dura. Muy dura. Estábamos llegando a Arzúa y David decía... Arzúa no existe. No, Arzúa no existe. Esto es una mentira que nos contaron porque pensaba no estábamos que llegado. Era un estado mental, Arzúa. Y venía a andar, y venía a andar y... Pero Anacelia acompañó unos a Rapazo del Tempo, al final, sí. Efixua, como una leona, ¿eh? Sí, sí. Aguantó muchísimo. Pero antes fue otro tramo conocido como rompepernas, y decimos, ¿por qué? Lo descubrimos, porque casi al final. Sí. Que nada, muy bien, estamos súper contentos. Oxe, a ver qué nos toca, porque estos compañeros siempre nos tienen preparadas sorpresas. Bueno... A ver qué sucede. De momento, só fomos ver os queixos. Claro. Os que estabas aí na tele, recordade, temos unha página web que é onde estamos todo o día, de 10 da mañá a 8 da tarde, que pasan as nosas aventuras, podedelas ver enteiras, que se chama destinosantiago.gal. Teño aquí no contrateto, posta, non ves? Si, .gal, e aí podedes ver todo. E podedes entrar no Facebook de Destino Santiago, no Twitter e no Instagram. E que a cancela un camiño diferente, e aí podes mandar os vosos vídeos. Tamén os que nos estades vendo na TVG1. Que ese están ahí, ¿eh? Está ahí. Estamos en la principal. Puedes mandar los vuestros vídeos graciosos, vídeos imitando a David o a Jorge Susana, Antonio, vídeos imitándome a mí, vídeos en general graciosos que tengan que ver con Camino de Santiago e o vídeo más gracioso va a ganar una camiseta. Va a ganar una camiseta e vir a hacer una etapa con nosotros. Que eso es estupendo. Para los que estades ahí, que ya os sabéis de internet, pero hasta casa no, hay a respuesta AppGrid, que es una aplicación que está dentro de Facebook que le podéis dar para ser o tercero caminante. Que dentro soldes, de la página. Dentro de la página, perdón. Podéis ahí responder a las preguntas que vos hacemos, que hoy son, si queréis que teníamos más recompensas, más pruebas, más castigos, o bicos, y tal. Ahí venden tarjetas voadoras. Esto es una cosa, una raza autóctona. Dios, no tengo, no, es Susana Boa en esto. Aquí, hostia. Lee esto. Destino Santiago, un camino diferente. Ven. Arzúa, etapa de descanso. Camiñantes, hoxe espertades en Arzúa, terra de vos queixos e mellores xentes. Eso é verdad. Aquí pasaredes a vosa etapa de descanso. Pola mañá tocará vos aprender a facer algo distinto. Creo que foi o do queixo que xa fixemos. E a tarde será moi especial, con moitas sorpresas e bons momentos. Non perdades ollo do que vos vai pasar hoxe. Bo camiño. Moi bien, hombre, moi bien. Susana, pero ti tamén... Bueno, chico, o experto en lanzalas é ti. Sí, son medio ninja. Ninja Pastori. Listo. Moi ben. Pois a ver ahora que temos preparado. A ver que temos que facer. Hola, os novos, que é outra tarxeta voadora. Ai, Dios, moitas hai aquí, eh. Dios, a ver, é como a velutina. Velutina. Especie invasora. Aí vai. Moi ben, coñíchela aí. David, Susana, David, os seguidores do programa teñen unhas cantas preguntas para vos. Vela, aquí van. Sandra Iglesias. Hola, Sandra Iglesias. Sandra Ventura Iglesias. Sandra Ventura, xa me comen Ventura. Sandra Ventura Iglesias. Hola, Sandra, que tal? Pregunta, cal é o voso recuncho favorito de Galicia? Uf, moitos. Temos tantos. Moitos. A min gustame moito ir a casa onde naceu meu pai e os meus tíos, que é un sitio que se chama Avara, que está cerca do Chao, en Ribeira de Piquín, onde viviron moitos anos. Pois esa casa, onde naceron eles, como se chama? Restaurouna, meu pai, e é impresionante. Estar ali... Non escoitas, só escoitas paxaros. Non escoitas un coche, non pasan coches.
é unha aldeíña moi, moi pequena na que hai 4 casas, 5. Ah? É unha pasada, eh? É o teu recuncho favorito? Sí, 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 sí. O meu pode ser, son moitos tamén, moitas playas, as playas de Ferrol, hai moito, pero o meu recuncho favorito probablemente sexa o Mosteiro de Cabeiro, nas Fragas do Eume. Ai, que bonito. Son un namorado dese lugar. Cada vez que podo escapo, vou velo. Pareceme espectacular. Deu-me moitísima pena cando se queimou fai... Non queimedes máis bosques, nem máis montes, por favor. Non queimedes nada. Non queimedes nada. Veña, imos camiñando, seguimos contestando. A ver. Chus Quintás. Un bico, Chus. Un bico, Chus, que tal? A ver que nos preguntas. Cal foi a maior locura que cometestes na vosa vida? Uau. Cal foi a túa maior locura? Esa é de pensar. A maior locura que cometemos na nosa vida. Mira, vamos colocar aquí o soliño. Así nos dan as costas un pouco. Eso é fantástico. A maior locura que cometemos na nosa vida. Eu... Ti cometerías bastantes. Eu cometo locuras todos os días. Por iso non quedarme con unha pareceme... Pero pode ser, cando me empecé a dedicar a isto, con 18 anos, que non sabía moi ben hacia onde ir na vida. Pero bueno, penso que non me equivoquei tampouco. Pero probablemente sexa dedicarme ao que me dedico. E despois loucuras por amor fixen moitísimas, claro. Como imagino que todos. Ti? Eu fago moitas cousas. Moitas loucuras. Sí. Claro. Eu que sei. Pois, por exemplo, cando temos unha xira, a xira esta de verán, aí sí. Facemos auténticas locuras. Porque hoxe tes que estar, imagínate, en Arzúa, mañá tes que estar en Bélgica, pasado mañá tes que estar en Francia... Eso é verdade. Eso é realmente... Hombre, facer é unha locura. É unha locura. Sí, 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 total. Porque acaba contigo. Acaba reventada. Estás traballando, non estás de vacacións... Sí, sí, e sí. E acaba sí. Reventada. Chega setembro, outubro, que non es persona ninguna. Sí, é verdade. Eso, e eso, facer eso é unha locura, hombre, pero bueno, sí, son os meses de máis traballo e hai que celos. Claro. Cachuqui Milladoiro. Como? Non, Cachuqui Milladoiro, que pode ser esta rapaza que pasa por aquí. Cachuqui Milladoiro. Un bico, Cachuqui. Un bico, Cachuqui, a ver que nos pregunta. Xa que hoxe o derbi galego, cal credes que vai ser o resultado? Home, somos os dous da Coruña. Non que queremos que sexa. Non que queremos, o que queremos que vai ser. Pois eu creo que vai perder o Deportivo 3-0. Sí. Sí. E non me gusta o fútbol, non sei de fútbol, pero creo que vai perder o Deportivo. Eu creo que vai perder tamén, porque estará baixísimo de moral, despois de saber que somos de segunda outra vez. Somos de primeira, ainda que estamos en segunda. Somos de primeira, ¿no? Pero estamos en segunda. Eu teño un disgusto tremendo, pero... Que crees? Non estamos nunha liga equitativa. No. Dentro desa liga hai dúas ou tres ligas, entón con cartos poderíamos ter mellor equipo, pero sí. Os cartos teñen outros equipos e nós non. Non. Entón, eu creo que vai gañar o Celta, porque supoño que o Depor estará baixísimo de moral. Claro. Eu que sei. Pero un resultado. 2-1. 2-1, veña. Mira que me fastidia, decilo, O Celta. Pero eu penso que vai ser Eu así. Penso que sí, porque... E mañá, por fin, xa estamos cerca de Santiago, quedan dúas etapas para chegar a Santiago, e a de mañá é sinxela, porque Arzúa o Pedrouzo, e xa non é a rompepernas, ou quebrantapernas, como lle chama Susana, que foi onte, que foi dura para todos. Houbo choros, houbo de todo. E, diante da cámara vedes risas, pero é duro, é moi duro. A recta esta, despedímonos Arzúa, da xente da televisión de Galicia. Un grazas por estar aí. Foi curto, se queredes, seguídenos. Destinosantiago.gal. Cambiade se queredes agora. Bicos, agarimos. Bicos. Chao.